Ambiental, Parque Natural O Invernadeiro. O Invernadeiro é un espazo natural de carácter montañoso, situado nos montes de Vilariño de Cons, Ourense, ao sur do Macizo Central, na provincia de Ourense. O Invernadeiro foi declarado Parque Natural o 5 de xuño de 1997, cunha superficie de 5.722 hectáreas. Está situado entre os ríos Ribeira Grande e Ribeira Pequena, é formado polas serras de San Mamede, Queixa, Manzaneda e o Fial das Cordas, que constitúen o Macizo Central ourensán, con altitudes en torno aos 1.600 metros. As altas montañas de cumes cubertos de pastos mostran nas súas sabas grandes extensións de queirogais, que, enchegando as ribeiras dos ríos, ceden o protagonismo ás fragas e soutos fluviais nos que a vida bule de forma sorprendente. A fauna que ten aquí o seu fogar asombra pola súa riqueza e adaptación ao medio. Xeoloxía. Desde o punto de vista xeolóxico, a área encóntrase construída cara ao sur por xisto de pedra de gra e cuarcitas cambrodovíricas e cara ao norte e ao nordés por granitos ecinianos de dúas micas. A xeomorfoloxía. Predominan os vales encaixados no terreo con grandes manifestacións de acción erosiva fluvial que separan áreas altas e planas con irregularidades. Aparecen tamén algunhas cheiras illadas relativamente extensas e rejuvenecidas pola rede fluvial, con altitudes aproximadas de 1.000 metros. O clima. O clima é un dos factores interactuantes do medio físico galego. Este parque natural, debido ao seu carácter de terra interior, non participa das características do clima oceánico na mesma medida ca outros espazos galegos, senón que, estando dentro da zona de clima oceánico, aproxímase máis ao clima continental. Os veráns son suaves, con temperaturas ao redor dos 15 grados. E os invernos bastante fríos, con mínimas que poden chegar aos menos 7 grados. A pluviometría é moi abundante, 2.000 milímetros ao ano, con parte das precipitacións en forma de neve. O seu verán caloroso e seco, dalle carácter mediterráneo a algunhas das súas áreas, pero ao mesmo tempo ten unha grande influencia atlántica. Hidrografía. A Serra de Queixa funciona como un importante núcleo de dispersión hidrográfica. As redes fluviais que se organizan dentro destes límites diríxese cara ás dúas grandes cuncas, a do río Miño e a do río Douro. A deste último pertence a do río Támega, que se une en terras portuguesas, drenando a unha pequena extensión do suroeste desta zona. Solos. Presenta como aspectos máis notables o escaso desenvolvemento da maior parte dos perfís e a existencia de determinados tipos de solo, con características que parecen estar relacionadas cos fríos gurnienses, tanto na súa distribución como nalgúns caracteres morfolóxicos. Na súa formación predominaron as accións mecánicas sobre as químicas, debido ás condicións climáticas. Vexetación. Este espazo natural está encadrado na rexión eurosiberiana, provincia cantabro-atlántica, sector galaico-portugués, subsector xuresiano-queixense. A forte influencia mediterránea ponse de manifiesto pola ausencia da queiroga maior nas formacións de mato de uz e toxo. Destacan como especies de interés o teixo e a bruñeiro, entre os árboles pola importancia da alimentación que teñen na fauna, así como a abeleira e o estripo entre os arbustos. Fauna. A fauna presenta a pirámide trófica completa. O lobo, único depredador presente, actúa sobre as poboacións naturais de corzos e xabaril. O máis importante é a presenza dunha poboación de 12 exemplares, con permanencia máis ou menos estable, e cun comportamento de predación sobre animais salvaxes, en oposición a outras poboacións dexeneradas que son predadoras oportunistas, sobre aves de curral, depósitos de lixo, etc. Son tamén mamíferos notables de área: o leirón gris, o teixugo, a donicela, a xeneta, o gato montés, a garduña, o armiño e a marta mustélido, escaso en Galicia, que posúe no parque unha importante poboación, sendo este o carnívoro mediano máis abondoso do parque.
Desde a súa creación leváronse a cabo no invernadeiro proxectos de reintrodución e reproducción en regime de secametividade de ungulados extintos ou con poboacións moi restringidas no territorio galego, como Irco ou Revezo. Segundo os estudos de seguimento que realiza o personal de Consellería do Medio Ambiente, os animais soltos habitan con normalidade nos montes e rexistrouse un aumento no número de exemplares, do que se deduce que a súa reprodución no parque está garantida e que se adaptan con facilidade. Outros ungulados destacables son o corzo e o xabaril. Respecto á bifauna presente e de destacar a presenza das súas parellas de águia real que malia non chegaren a niñar no interior do parque se empregan o espazo como zona de alimentación. Tamén destacan no parque o papo azul, a pica dos prados, o moucho común, a ave laiona, o bufo real e o falcón peregrino, entre outros. Historia e cultura. Os restos arqueolóxicos da zona reflicten unha civilización antiga con indicios da existencia de dolmens, castros e restos romanos, como a presenza dun antigo campamento romano en Castela de Cerveira, preto do parque. Foi precisamente na época romana na que no monte de Invernadeiro se traballou nas explotacións auríferas. O território actualmente ocupa o Parque Natural é uma execução histórica dentro da dinâmica seguida pelo sistema de propriedade agrária em Galícia, com o seu mantenimento como propriedade privada, assim como a sua permanência em mãos laicas e sem padecer divisões territoriais. Desde a Idade Média provocou que o nível do estado de conservação do meio natural seja superior. Já na época feudal, estes territórios eram muito apreciados pela sua riqueza cinegética e as suas possibilidades pastoreiros e foros. En definitiva, o Parque do Invernadeiro é parte importante do noso patrimonio natural e, polo tanto, temos e debemos cuidalo e protexelo.